A Pobra celebrará este sábado unha das tradicións máis arraigadas na nosa cultura, o segundo Magosto Popular organizado pola Asociación Cultural Arrancadeira en chara de música, baile e folclore a Praza Alcalde Segundo Durán a partir das 6 da tarde. Magosto é un sinónimo de foliada, de festa e de xogos populares e de pasalo ben, non? É un festexo que ten unha estreita relación coa gastronomía, xa que ten a castaña como máximo exponente e que tamén séculos atrás é verdade que era unha das bases principais da alimentación na nosa terra. Lanzamos así, por fin, o segundo Magosto da Arrancadeira, organizado por Arrancadeira, que tamén desde a Concellería de Cultura pois, preténdese poñer en valor un pouco a historia e o folclore do noso país. Non? A xornada comezará cun obradoiro de baile a cargo do profesor Alejandro Martínez. A continuación haberá unha foliada popular con grupos da zona e a partir das 9:30 darán comezo os concertos con dous grupos convidados. Habrá un obradoiro de baile impartido polo noso profesor Alejandro Martínez que vai sobre bailes da comarca, que é para todo tipo de xente, para nenos e non tan nenos, non foi falta saber bailar tampouco. Despois, ás 7:30, habrá unha foliada con grupos daqui da zona, que se anunciará máis ben por redes sociales os grupos que van a tocar. O remate desta foliada, que será máis ou menos 9 da noite, habrá unhas actuacións duns concertos pandereteiros de Cántigas e Flores de Lugo e Río de Anxo de Asados. E despois desto, foliada libre. Durante toda a tarde serviránse castañas, bebidas, chocolate con rosca e bocadillos a prezos populares. Poderánse ademais mercar rifas para os sorteos que se celebrarán ao final da xornada, nos que están en xogo unha cesta con produtos variados, unha cea e unha noite de hotel.